hoxe é un día no que demostramos que o persoal da sanidade pública está farto de soportar unha situación que xa é insostible. Levamos anos denunciando o deterioro progresivo da atención primaria, falta de persoal, sobrecarga asistencial, axendas imposibles, máis burocracia e menos tempo para atender as persoas. E quen sostén todo isto? Nós. As traballadoras e traballadores que día a día seguimos sacando adiante os centros de saúde e os PACs con profesionalidade e compromiso. Porque se a atención primaria cae, cae todo o sistema sanitario público. E que quede claro, isto non vai só das nosas condicións laborais, vai de defender unha sanidade pública digna para toda a cidadanía, vai de garantir que as persoas poidan ser atendidas con calidade, con tempo e con recursos. As nosas reivindicacións son claras, non ao decreto, máis persoal en todas as categorías, límites reais á sobrecarga asistencial tanto en atención ordinaria como en PAC, mellores condicións laborais e retributivas, menos burocracia e máis tempo para atender as persoas e baixar a xornada obrigatoria dos PACs. Non pedimos privilexios, pedimos condicións dignas en igualdade de condicións para poder facer ben o noso traballo. E malia que houve achegamentos, a realidade é que non houve compromisos firmes nin solucións suficientes en riba da mesa. Por eso seguimos adiante coa movilización. Hoxe tamén lanzamos unha mensaxe clara á Administración. Non imos aceptar o bloqueo, non imos aceptar o silencio, porque hoxe demostramos algo moi importante, que estamos organizadas e organizados, que temos forza e que non estamos sós nin soas. E esta loita non remata aquí. Imos seguir presionando e imos seguir defendendo a toda a atención primaria.